Esta rolda de prensa que convocamos conxuntamente a Plataforma Ulloa Viva e a Plataforma en Defensa da Ría da Arousa co apoio de numerosos colectivos, ecologistas, sindicatos, etc., que evidentemente forman parte da coordinación de todas as movilizacións que facemos con motivo de opoñernos a este macroproxecto de celulosa na cabeceira do río Ulla. Esta roda de prensa, como decía, ten como objetivo denunciar os requerimentos que estamos recibindo, tanto persoas como colectivos, para afastarnos do proceso de alegacións a esta macrocelulosa de Altri. Entón, este aspecto vai no desenvolver con maior detenimento a miña compañera Celtia da Plataforma Ulloa Viva. Eu vou centrarme nos aspectos máis xerais. É evidente que con este movimento que acaba de facer a Xunta de Galicia o que pretenden é un obxectivo político, e é afastarnos, eliminar a unha boa parte desas 23.000 persoas e colectivos que alegamos no seu día contra este proxecto e tamén contra o proxecto de captación e vertedura de augas. Por tanto, é un obxectivo claramente antidemocrático que pretende coartar a participación cidadán nos procesos ambientais dentro da liña de actuación que ven facendo a Xunta de Galicia neste sentido, e tamén ten un obxectivo, digamos, ten unha mensaxe subliminal que é pretender enfocar que o problema de Altri soe da zona estrictamente afectada físicamente pola ocupación do territorio, cando todos sabemos que tanto o aire como a auga son autopistas de transmisión da contaminación, e con isto me estou referendo evidentemente ao río Ulla, e a transmisión da contaminación atmosférica polo vento en función dos ventos dominantes, e que eles mesmos no seu estudio de impacto ambiental recoñecen este efecto, e este efecto va a ser moi importante, e é evidente que vai afectar a todas as actividades que se realizan nos concellos limítrofes do río Ulla, desde Porto de Mouros ata a Ría da Arousa, vai afectar a todas as actividades productivas agrogandeiras, pesqueiras e marisqueiras, vai afectar ao Camiño de Santiago, vai afectar a todo o turismo. Todas as actividades vanse degradar, porque é evidente que o río se vai degradar. E con todo isto tamén é evidente que o que pretende a Xunta é esmagar os sectores productivos de Galicia, os fundamentais, que son o agrogandeiro e o pesqueiro e o marisqueiro, que son sectores productivos moi asentados no territorio, que fixan poboación, que crean postos de traballo. Lembrar que a zona do Ulloa ten 2 puntos menos que a media galega en paro, e que, ademais, son sectores de futuro, garantizan a nosa soberanía alimentaria, actúan en contra do cambio climático, os bivalvos fixan CO2 clarísimamente, e, por tanto, son sectores productivos que son capitais para Galicia e para o seu futuro. Sin embargo, fronte a isto, a Xunta de Galicia e o seu presidente, o señor Rueda, están tomando parte polos intereses dunha empresa multinacional que o único que ven aquí é a chupar os nosos recursos, a madeira e a auga, e a deixarnos a contaminación. É, como eles mesmos o din, unha empresa de enclave, unha industria de enclave. Unha industria claramente cun modelo colonial do século XIX. Por tanto, con esta maniobra a Xunta o que pretende transmitir a imaxe de que esta empresa só vai a facer un efecto localizado, focalizado, ao redor da súa ubicación en Palas de Rei,
E nós queremos denunciar isto porque isto é algo evidente. A contaminación, os 30.000 metros cúbicos diarios que van botar no encoro de Porto de Mouros, no mesmo día chegan a Ría de Arousa. Vale? Entón, está claro que os sectores produtivos que posúe Galicia son sectores que teñen moito futuro, que ademais reparten riqueza, e pola contra, a antítese desto é unha empresa, unha macrocelulosa, que non vai repartir riqueza, que vai destruir postos de traballo, que os postos de traballo que vai crear van a ser unha minoría, e que a riqueza vai na levar para fora, e a merda non la vai deixar a nós, con todas as consecuencias para o conxunto de Galicia. Por tanto, este proxecto afecta ao modelo de país. O que está en riba da mesa é que modelo de país queremos. E o modelo de país que nós queremos é un modelo onde podamos vivir dignamente todos os galegos e galegas, e onde a riqueza se reparta, e onde haxa postos de traballo para todo o mundo, para todos os homes e mulleres. E esta empresa non trae todo eso. Bueno. Vale, continúo aportando esas cuestións máis puntuais desta campaña que iniciamos no día de hoxe. Esta campaña vai directamente referida a animar a cidadanía a que resposte a todas estes requerimentos que a Xunta lles está enviando, tanto a persoas particulares como a asociacións de todo tipo. Absolutamente todas, prácticamente, non temos información de moitas das asociacións que estamos desde o comezo loitando contra esta imposición no territorio. Estamos chegando estes requerimentos, entón animamos a todo o mundo a que resposte esos requerimentos. Nos o que demandamos ou reclamamos é o cumprimento do artigo 53 da Lei 39/2015 de ser recoñecidas como interesadas nun procedimento administrativo. Tedes que entender que, aínda que non vivamos exactamente, hai moitas persoas que enviaron alegacións persoándose que non viven exactamente pegadas á fábrica ou directamente a priori a Xunta lle parece que non están afectadas, si viven, o que comentaba o compañeiro, non? Si viven en Galicia, si viven no territorio, polo tanto, calquer tipo de afectación debe aí denunciarse. Todas as persoas de Galicia están afectadas por esta macrocelulosa en algún momento, que sabemos que non chega a instalarse, non? Entón, teñen o seu dereito de facer un requerimento, de responder, a este requerimento, unha alegación, para que sigan considerándose como persoas afectadas por diferentes cuestións. Pode ser por saúde, por unha cuestión ambiental, por unha cuestión de dereito da vida, por calquer cuestión incluso. Tamén animamos a que se apelen a dereitos recoñecidos na Constitución española, non? Como os dereito á vida, a integridade física, a protección da nosa saúde. Calquera destos artigos pode servirnos tamén para alegar. Para isto estamos organizando, temos xa unha disposición, unha carpeta a disposición da cidadanía para que poida consultar esa carpeta, descargar modelos de alegación e poida facer o seu propio tamén, pero tamén pode servirse destos modelos para axilizar toda esta resposta, porque sabedes que son prazos moi determinados, non? Neste caso 10 días dende que recibes o requerimento. Entón, animamos a facilitar este proceso deste xeito. Esas 23.000 alegacións debense ver reforzadas agora con esta nova campaña, ou polo menos é a nosa intención, e de reivindicar realmente a afectación que todas e todos consideramos que podemos ter no futuro se esta macrocelulosa se implanta no territorio, a curto, longo e medio prazo. Esta campaña vai a rematar cunha movilización o día 15 de decembro. Tanto o lema que queremos reivindicar para esta campaña e tamén para a movilización é o seguinte: a Xunta non poderá calar a todo un país, altri non. Este será o lema que iniciamos hoxe ca campaña das alegacións, e que, como digo, rematará nunha manifestación nacional o 15 de decembro. Mais adiante vos daremos máis indicacións acerca deste acontecemento, pero en esta movilización o que pretendemos é voltar a sair ás rúas, enchelas, como xa o fixemos en outras veces. A idea é que demos información máis adiante noutra rolda de prensa sobre esta
sobre esta manifestación, pero o que sí temos claro é que agora, máis que nunca, con todos os procedementos que están acontecendo ao longo do ano e con toda esta formación mediática que temos da empresa, non? Porque a Xunta se comunica pouquiño con nós para darnos esta información, pero os medios, sí, a veces sacamos dos medios, incluso a Xunta lles fai un pouquiño de campaña, entón precisamos xa volverlles a recordar que o país inteiro está en contra desta macrocelulosa, vale? Por eso será esa data. Eu creo que non queda nada máis, apoiar todo o que acaba de decir o meu compañeiro Xocas, e nada, moitas gracias por estar aquí, animar a todo o mundo a que participe da movilización e a que calqueira dúbida que teña con respecto ás alegacións, que non dubide tampouco en poñerse en contacto, pois nós, por exemplo, temos nas nosas redes ca plataforma tamén en defensa da Ría de Arousa para solicitar calquer tipo de axuda para estes requerimentos. Estes requerimentos exactamente o que están pedindo é que se demostre a esa persoa que tipo de afectación ten. Moitas persoas que teñen predios ou fincas afectadas, pois teñen que demostrar. É curioso, porque é certo que a Xunta xa fixo unha publicación no DOGA no que aparecen as persoas de fincas afectadas, pois incluso estas persoas están recibindo tamén requerimentos cando eles mesmos recoñecen esa afectación. Entón é como volver a xustificar algo que eles xa teñen constancia. Entón nese caso estáse recibindo por aí nas asociacións, pois se está pedindo pois que se entreguen estatutos para ver se realmente esa asociación ou esa agrupación de plataformas e demais teñen algún tipo de, bueno, pois eso, que se cumplen os 2 anos de registro. Son 3 tipos de requisitos que son necesarios, que son os 2 anos mínimo de ter inscrito no registro de asociacións, que defendas o medio ambiente, bueno, certas cuestións que fan que teñas que xustificar algo que a priori debería estar claro, non? Entón, pois... Lo habéis visto en algún outro proceso? A ver, é un proceso legal, eles están facendo algo que forma parte da cuestión administrativa, pero é certo que despois das 23.000 alegacións, que son unha cantidade de alegacións moi potentes e, bueno, é un máximo histórico non aquí, nun proxecto contra un proxecto industrial en Galicia, pois sí é certo que de repente está recibindo requerimentos absolutamente todas as persoas, non? Están empezando ainda a chegar, non todas as persoas o tal, entón pois aí sí que se contempla por parte de certas persoas que teñen máis experiencia en esta trayectoria certa anomalía, non? En ese requerimento. Nos non recibimos nunca ese tipo de requerimentos. Claro, por exemplo, no caso da mina de Touro, cando nos opuxemos a ela e fixemos todas as alegacións, nunca recibimos ese tipo de requerimentos. Sin embargo, acábame de comunicar que a Cofradía da Illa da Arousa acaba de recibir o requerimento. Se te pasa el plazo de esos 10 días y la alegación queda... Efectivamente, sí, efectivamente. Claro, é un mecanismo para eliminar... Correcto, sí. O sea, si eles teñen agora 23.000 alegacións, eles con esta maniobra antidemocrática o que pretenden facer é eliminar, se poden, a 20.000, pois porque se despisten, porque non contestan no prazo, porque non ponen no escrito o que eles consideran que... O sea, utilizar subterfuxios legais para eliminar a participación cidadá. Non sei se a Xunta se está centrando sobre todo no argumento de o que comentabades, de que esteas cerca de onde se vai instalar a fábrica, porque xusto o PP acaba de poñer o 99% das alegacións contra Alti son un corta e pega e son un 5% proceden da Ulloa. Outro exemplo de como o BNG e os seus actos. Entón, non sei se eles van como moito no argumento espacial. Pero quero dicir que pero a Ría de Arousa está afectada pola auga do río Ulla. Sí, digo, si vedes que é como a estrategia que están... É unha estrategia e ademais de pretender mandar a mensaxe de que só ten impacto ali físicamente, que o resto estamos motivados por motivos políticos. O sea, que nos morra o berberecho, a mesa e o mesillón é un motivo político. Claro, ese titular está reforzando esta idea, non, que estamos comentando, realmente separar o porcentaxe de alegacións que veñen, si hai un modelo, si que non pasa nada, que ese un modelo é bastante propio do trámite administrativo, entón, pois si, ven a reafirmar esta cuestión, a verdade. E o tema do BNG, claro, repito, cada semana... Sí, bueno, é un pouco o ping-pong que teñen a nivel político. Nós somos unha plataforma veciñal, levámoslo dicindo desde o principio partidista, acollemos a xente de todas as cores, ideoloxías e demais, entón, bueno, esa estrategia é simple para eles, non? Decir que somos satélites do BNG é algo xa un pouco manido, o que temos claro é que nos nosos feitos, nos nosos actos, nas nosas trayectorias é onde se debe calificar unha cuestión de satélite ou non. Que eles digan que eles decidan
quen somos satélites do BNG, cando eles son satélites de Altri, pois chama un poquinho a atención, aparte que ponernos unha etiqueta que non é de recibo, pois porque na práctica histórica a Plataforma en Defensa da Ría de Arousa ten amosado o seu carácter plural e que abrangue o conxunto da sociedade e o conxunto das ideoloxías incluídas os do PP. Entón, claro, isto é unha especie de forma de pretender transformar unha loita social e de país en un ping-pong político para intentar desprestixiar esas movilizacións. E nos facemos un chamamento ao conxunto da sociedade, ao conxunto e a todo o mundo, a todas as persoas, sexan votantes do que sexan, porque este é un tema que afecta a toda a sociedade galega, vote o que vote. Que eles estén colocados do lado equivocado, do lado dunha empresa que só busca os seus intereses particulares a costa dos intereses xerais de todos os galegos, é un problema do Partido Popular e da Xunta de Galicia, non é noso.